dicía que boa tarde a todos e a todos. É para min unha honra darvos a benvida a este acto de celebración do 45 aniversario do Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia, non? Bueno, é un efeméride, non é só un número, senón a memoria viva dun proxecto colectivo, dun traballo incansable e dunha loita constante pola dignificación da nosa profesión e pola defensa da atención psicolóxica da cidadanía galega. Non é casualidade que este aniversario leve por título do Antonte ao pasado mañá, porque queremos recoñecer o pasado, a memoria de quen estivo antes ca nós, que abriu portas, que marcou camiños. Queremos tamén mirar o presente, as tarefas e retos que temos entre as mans hoxe. E tamén queremos proxectar o futuro, un pasado mañán que temos a obriga e tamén a ilusión de construir entre todas e todos. E tampouco é casualidade o lugar no que nos atopamos hoxe reunidos aquí. Estar na Fundación Eugenio Granel, na Praza do Toural, en Santiago de Compostela, foi a propósito, porque é unha praza onde se visibilizaron socialmente moitos feitos sociais cun enfoque comunitario. Traballos realizados por aqueles compañeiros e compañeiras que apostaron tamén por conseguir unha sociedade máis xusta e máis igualitaria. É algo moi especial, porque desde aquí podemos ver o que foi a primeira sede do noso colexio. Hai unha enorme carga simbólica en celebrar este aniversario neste espazo. É como tender unha ponte entre aquela pequena casa colexal que nacía alá polos anos 1980, aquela delegación que nacía con 133 compañeiros e compañeiras, con moita ilusión, por certo, e con moito empeño, e o colexio tamén vivo, plural e consolidado que hoxe temos, con máis de 4.000 colexados e colexadas. Desde a súa creación, o Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia naceu coa convicción de que a psicoloxía é unha necesidade social, é un dereito de todas as persoas. A nosa conducta, os nosos procesos mentais, a saúde mental, que tantas veces permanece invisible, constituye unha parte esencial do benestar individual e colectivo. E cando esta atención psicolóxica non está garantizada para todo o mundo, e a día de hoxe non está, xa non falamos só dun atraso, sino tamén dunha injusticia social. Hoxe atopámonos aquí varios compañeiros e compañeiras para facer memoria, pero tamén para mirar cara ao futuro. A primeira mesa, titulada 45 anos do CODGA, Memoria e Camiño, lévanos os primeiros anos do colexio, a súa constitución, consolidación e desenvolvemento. Que nos acompañan nestas mesas coñecen ben este proceso. Profesionais, compañeiros e compañeiras que foron protagonistas na defensa da profesión, no impulso da nosa identidade colexal e na apertura de portas que, sin dúbida, hoxe seguimos atravesando. Na segunda mesa, tecendo a profesión, as seccións do COGA, achegarémonos ás distintas seccións que conforman o colexio, porque a psicoloxía non se reduce a un só ámbito, sino que está presente na saúde, na educación, na xusticia, na intervención social, no traballo e nas organizacións. A través das seccións profesionais do colexio, fortalecemos a nosa estrutura e damos tamén resposta aos desafíos actuais e de futuro da sociedade. Quero subliñar que o colexio é hoxe un espazo vivo, dinámico e plural, no que conviven diferentes xeracións, sensibilidades e ámbitos de traballo. Contamos con comisións e grupos de traballo que velan pola ética, que loitan contra o intrusismo, que abordan cuestións como a igualdade de xénero, mediación, tráfico, deporte ou emerxencias. E todo isto configura unha organización que non se entende só como unha institución administrativa, sino como unha comunidade de profesionais unidos pola responsabilidade de coidar as persoas e das comunidades.
pero permitídeme tamén unha reflexión máis persoal. Isto é especialmente emotivo porque está cheo de caras de amigos e amigas, de persoas ás que lle gardo un profundo respeto e moito aprecio. Os presidentes e decanos e decanas do Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia, Miguel Pérez, Miguel Anxo García, Xavier Macías e Maite Hermida, presentes todos hoxe aquí. Bueno, agás Miguel Pérez, que me dixo que lle era imposible estar por motivos personales, pero que mo comunicou aínda mesmo esta mesma tarde. Pois vós e as vosas xuntas de goberno, así como as distintas directivas das seccións que tivestes, vos todos tivestes que explicar que era a psicoloxía, loitar por situala no lugar que merece e abrir camiños en ámbitos onde apenas era recoñecida. Grazas a ese esforzo, herdamos portas abertas e unha senda marcada. A día de hoxe, a actual Xunta de Goberno e as seccións profesionais actuais, seguimos librando as mesmas batallas pola atención psicolóxica na sanidade pública, accesible e comunitaria, nos centros educativos, na xusticia, nos servicios sociais, nas organizacións. Polo tanto, celebrar este aniversario é, pois, un doble exercicio de gratitude e de compromiso tamén. Gratitude a quen nos precederon e compromiso con quen estades aquí e polos que estarán por vir. O tempo da psicoloxía en Galicia non só está por vir, xa está a chamar á porta e necesitamos abrila entre todos e todas. Grazas de corazón a Manolo Pazos, Maite Hermida, Mónica Alzate e Pepe Verdullas, tamén aos presidentes e presidentas das seccións, Xacobe Fernández, Lupi Oroña, Dolores Seijo, Begoña Castro e Carlos Montes. Exemplos de compromiso e de traballo constante polo colexio. Grazas a todos e a todas vos por estar aquí, tamén por ter loitado pola profesión e por seguir loitando incansablemente polo colexio, pola vosa casa, pola casa común da psicoloxía e por facer posible que a psicoloxía ocupe o lugar que lle corresponde na sociedade. Quero tamén facer unha mención especial ao GICE, o Grupo de Intervención en Catástrofes e Emerxencias. No vindeiro ano celebra 30 anos, o seu 30 aniversario. A miña noraboa por contribuir e visibilizar a profesión na sociedade ao longo de todos estes anos. A súa labor profesional e humana en estes tempos de grandes catástrofes e conflitos humanitarios máis necesaria que nunca. O seu traballo sin descanso, como recentemente vimos de ver ante a vaga de lumes que afectou tanto neste verán a tantas persoas e a tantos povos. Quero agradecer tamén aquí a presencia hoxe da súa coordinadora, Ana Núñez, e recoñecer ese traballo incansable dos compañeros e compañeras que o conforman. Grazas tamén a todas as persoas presentes, colexados, colexadas, que estades aquí, e a decana tamén da Facultade de Psicoloxía, María José San Pedro, tamén como colexada. E remato xa con esta declaración. O Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia manifesta que en Gaza se está a cometer un xenocidio. Expresa a súa condena da guerra, a violencia política, o terrorismo e, en definitiva, da violación sistemática dos dereitos humanos. Expresamos colectivamente a nosa solidaridade como pobo palestino. Ante isto, pido un minuto de silencio á sala, por favor.
meu agradecemento tamén a Concha Fernández, da Xunta de Goberno do Colexio, que vai a moderar estas mesas, se doi a palabra. Moitas grazas, Concha. Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. Antes de máis, quería facer un agradecemento especial a Rosa por as súas palabras, por este exercicio de memoria sobre o Colexio de Psicoloxía, polo seu compromiso ca psicoloxía e tamén por a súa humanidade, recordando nestes momentos pois, os dereitos humanos e as mulleres, os nenos e homes que en Gaza están sufrindo pois, a persecución e o xenocidio. Bueno, tamén agradecervos a todas e a todos vos que nunha tarde de venres pois, vides hasta aquí a continuar, como cada día, construindo a comunidade de psicólogas e psicólogos de Galicia. Unha comunidade que non só nos fai mellores profesionais, creando redes e vínculos entre profesionais para faceremos máis e mellor psicoloxía, senón que tamén pois, sirve para que construamos vínculos e coidado entre os profesionais e tamén facernos máis valiosos e importantes para unha sociedade, un mundo mellor. Así que moitas grazas por acompañarnos nesta tarde e por cada día seguir construindo comunidade, seguir construindo psicoloxía en Galicia. Bueno, esta primeira mesa que nos ocupa ahora mismo, pois ten por obxectivo xusto eso, que fagamos un exercicio de memoria e que cheguemos a proxectar a psicoloxía no futuro. Acompáñanme para facer este exercicio de diálogo, memoria e proxección de futuro da psicoloxía en Galicia. Acompáñame José Manuel Pazos Ribeiro, Manolo Pazos, para nós, que é membro da Comisión para a Defensa da Profesión, pero está aquí porque é o colexiado número 1 e foi tamén o primeiro valedor do colexio. Boa tarde, Manolo, e grazas por estar aquí. Gracias a vos. Ao seu lado está María Teresa Hermida Pérez, Maite Hermida, para nós, que foi a decana do Colexio de Psicoloxía entre o 2002 e o 2006. Ela forma parte desos momentos de consolidación do Colexio de Psicoloxía. Tamén eu creo que da proxección social do colexio, cando empezamos a facer unha contribución máis visible á sociedade. Eu estou pensando sobre todo nos programas de atención a vítimas de violencia de xénero ou de atención a homes que exercen violencia, ou o primeiro programa iniciático CIRCE. Así que, Maite, boa tarde e gracias por estar aquí. Isto forma parte de constitución e consolidación do colexio, pero tamén temos o presente, que dedicaremos uns minutos a pensar sobre onde estamos e a onde vamos, e acompáñanos Mónica Alzate. Mónica Alzate é colexiada, membro da sección de intervención social, docente e investigadora na Universidade de Santiago de Compostela. E Pepe Verdullas, José Verdullas Barreiro, Pepe Verdullas, para nós, é compañeiro vocal na Xunta de Goberno do Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia, membro do Movemento Galego pola Saúde Mental, membro tamén da sección de Psicoloxía e Saúde do noso colexio e da Mesa Galega de Psicoloxía Clínica. Con eles, pois, vamos a iniciar este exercicio de pensar desde a memoria e desde o reconocemento, pois pensar o noso presente e o noso futuro. Manolo, cuáles dirían, naqueles momentos iniciáticos de constitución, o noso colexiado número 1, cando aqueles 130 iniciades esta aventura de conformar un colexio profesional en Galicia, cuáles dirías que foron así os feitos, os momentos, as temáticas máis distintivas daquel momento? A ver, eu fixen aí un pequeno resumo do que son os anos anteriores, precisamente. Eso é unha eclosión de 12 anos antes.
12 anos, no 68. No 68 xa, o sea que ainda somos máis Aí tedes recollido, bueno, vellos. o 80, o Colexio de Psicólogos, o Colexio de Psicología, que sale na lei de decembro do 79, pero no boletín oficial do 80, de xaneiro do 80, é un proceso longo de 12 anos de traballo, eu teño que referirme a miña facultad, que foi Madrid, en aquel momento eu fixen os comuns, en aquel momento eran os comuns en Santiago, 2 anos de Filosofía e Letras e 3 anos de especialidade. Entón, teño que referirme necesariamente a como vivín aquela situación, pero creo que ese proceso foi un proceso de Madrid a Barcelona nese primeiro momento e inmediatamente despois nas facultades que se foron abrindo sucesivamente en Valencia, en Salamanca, no 73, aquí en Santiago. Eu creo que teñen unhas características comuns, polo menos desde a facultade de Madrid na que eu vivín. Primeiro, a improvisación. Se deu permiso para abrir a facultade en xunio en Madrid e en agosto, setembro, en Valencia. O proceso, que creo que así sucediu no resto das facultades, é un proceso absolutamente convulso, a toda velocidade, e aí, como sempre, no plan de estudios, nos profesores que se incorporaron ás facultades, etc., con unhas carencias infinitas. Nos, 400 no primeiro curso de Madrid, dábamos clase no Paraninfo de Filosofía e Letras. Un condicionante máis que era Filosofía e Letras. E cada un de nós iba con unha idea de que coño era aquelo da psicología, que podía o mismo ser ler o fondo do café nun pocillo ou calquera outra cousa. Entonces, pero o que automáticamente sucediu é que, independientemente de que houbera un plan de estudios máis ou menos ben preparado, que o profesorado fora escollido de unha maneira, o que había era, por unha parte, unha gran organización, ou conseguimos unha gran organización do alumnado, xa vos digo, 400 en primeiro en Madrid, con un grandísimo interese pola psicoloxía, polo rigor científico, e tratando de solventar entre todos a organización. Creo que o colexio é unha característica fundamental que ten de superar os continuos inconvenientes que tiñamos. Pero iso era aínda nos anos 80 en Madrid. Como chegamos aquí? Que temos algo de pouco tempo limitado. Como chegamos aquí? Pois chegamos Chegades primeiramente de Madrid con ese bagaxe. Cando acabamos a carreira académica en Madrid, pois un fato de nós decidimos, cada un polo seu lado, decidimos vir para este país a traballar. E entonces estábamos xa fora do amparo da institución académica e tiñamos que buscarnos un lugar donde a caer na profesión. Había unha sociedade española de psicoloxía, pero só se preocupaba do que eran os aspectos académicos, os aspectos de investigación e de máis ou menos de estudio, pero para nada de preocupación pola profesión. Entonces, como o noso, eu creo que teño por aquí, o noso carné de colexiado de oficial de doutores e licenciados, Colegio Oficial de Doutores e Licenciados en Ciencias e en Filosofía e Letras, del Distrito Universitario de Santiago, foi o que nos dou a posibilidade de buscar unha institución pública na que poder volcar aos nosos ancellos profesionales e a de poder abrirnos á sociedade dicíndolle quen éramos e como éramos. Un inciso, volvo a insistir, nos anos convulsos do tardofranquismo, e entonces, por exemplo, na facultade había todo o abecedario de partidos políticos que tamén pretendían facer un determinado tipo de
entendían a psicoloxía dunha determinada maneira e querían poñela ao servicio da sociedade. Ben, aí entramos, concretamente os que éramos o Colexio de Doutores e Licenciados tiñan aquel momento a súa sede aquí en Santiago, porque era o distrito para toda Galicia, pero había delegacións nas provincias, concretamente os da parte da Baixa, os do sur, os de Pontevedra, Vigo, entroncamos co Colexio Profesional, que en aquel momento o Colexio de Licenciados, que en aquel momento o dirixía Leónidas de Carlos. E con eles, da man deles, pois traballamos na organización e na Constitución e no querer dar ao público e presentar o que era a psicoloxía. Moi ben. Bueno. Traballábamos neso ou traballábamos, por exemplo, eu cando inmediatamente que marchei para a Coruña, pois o primeiro no que traballei foi en protestar para que puidéramos falar en galego. Bueno. Cosa que en aquel momento non se Xa mostra do compromiso do Colexio Profesional ca sociedade e cos temas de actualidade. Tamén aproveitamos a Sociedade Española de Psicología. Xa llevamos... Perdona. Vale, xa se acabou? Sí, casi vale, sí. De acordo. Xa vale, está. Creo que chegábamos ao ano 85, onde montades o colexio e entras na xunta de... No 80, vale, no 80. Sí, sí. Bueno, pero estuveche na xunta de goberno hasta o ano... 86. 86, que creo que... Algo máis, me parece. Sí. No medio tuvemos... Hasta o 95 creo que estuvo. Vale, pois é nesa época... Na Xunta Rectora. Na Xunta Rectora. Non tanto. Tuven con Miguel Anxo... Sí. Claro. Sí, pero Miguel Anxo... Pero no medio de Miguel Anxo xa escapei. Moi ben. Bueno, pois, máis ou menos, cando o deixa Miguel Pazos, pois chega Maite Hervida, que forma parte xa de... Aquí montan o Colexio de Psicoloxía, non? E a Xunta Rectora e empezan os primeiros pasos e co seu compromiso, as súas temáticas, como organizarse de forma independente, facelo autonómicamente e non provincialmente. Na época de Maite, pois Maite entra eso na mediados dos 90 e creo que xa é o despliegue de darlle unha estructura orgánica ao colexio e consolidar, bueno, pois a súa proxección incluso na sociedade. Maite, tú cuales? A proxección na sociedade xa se viña facendo desde antes, porque eu o que vin, Manolo, é que ainda te parece que che fuche moito antes, creo que estuveche hasta hasta o 95, cando saleu Miguel Anxo, entrou Xavier. E despois pasache a formar parte da Xunta Xeral. Vale. Eu contigo, pero a Miguel Anxo abandoneino no medio. Vale. E que creo que é cando entra, por exemplo, Maite... Mais ou menos cando entro eu. Vale, e que tiña de sobre a mesa, mira, entonces? Eu antes, como vos se me permites, Concha, antes de empezar a falar do que fixemos, porque eu cando empecé a reflexionar e a mirar o que fixemos nesos anos, me levou a pensar en como éramos, en como era o mundo neses anos, porque creo que é importante contextualizar o mundo no que vivíamos para ver a importancia tamén do que se fixo. Vale. É evidente que éramos todos máis novos e máis novas, vale? Pero non só nós, toda a colexiación era máis nova. Atopei un artigo en Infocop que decía que a finales, nos anos 90, que foi, bueno, cando cheguei ao colexio, o 30% das persoas colexiadas estaban por debaixo dos 30 anos. Mira. E un 15,4% superaba os 40. Maioritariamente, como agora, era un colectivo femenino. Xa na década dos 2000, no mesmo artigo se senala que o colectivo seguía sendo bastante novo, pero cada vez menos. Un 23% tiña menos de 30 anos, un 30% superaba os 40. E aumentaba a presenza femenina na profesión. Nese momento non había persoas xubiladas no colectivo colexial. Vale. Así éramos nós, pero como era o mundo? Creo que o máis diferente entre onte e hoxe nese sentido era como eran as comunicacións. Vos acordades como eran os teléfonos móviles nos 90? Non. Chamadas, SMS, nada de internet. Internet non existía, internet estaba chegando. E internet chegou para cambiar a forma de comunicarnos e cambiarlo todo, non?
Internet chegou ao colexio no verán de 96. Bueno, ben adiante. Isto permitiu avanzar en comunicarnos por correo electrónico. E facilitou as cousas, pero foi moi pouco a pouco. Vendo as memorias, no ano 97 solamente era 172 persoas colexiadas os que teñan acceso a Internet. E no ano 99 eran 318. Non sei os datos posteriores, porque xa non aparecen nas memorias, pero ese era o estado. Non había WhatsApps, non tiñamos redes sociais, non existían reunións online. Todas as reunións que tiñamos que ter eran presenciais. O mundo virtual non existía polo entón. Calquera trámite ou calquera reunión significaba que teñamos que vir a Santiago. Non había tampouco sinatura electrónica. Para asinar calquer documento había que ir ao colexio ou ben utilizar servizos de mensaxería. Vos acordades desa época? Sí. A comunicación entre o colexio e os colexiados era tamén diferente, era por correo postal. E seguiu sendo durante moito tempo. Vendo as memorias, había alguna frase nas memorias que me fixo gracia recordar, porque o BOE e o DOGA tamén eran en papel. Entón, había sempre nas memorias unha frase que decía: envía aos colexiados e colexiadas que soliciten de calquera disposición en relación con cuestión profesionais contidas en BOE e DOGA. Cambiaron os tempos, verdad? Sí. Imagina. E despois, cando quise buscar documentación que tiña guardada na casa deses anos, pois non a topei. Sabedes por qué? Porque tiña guardada en disquetes. Vos acordades dos disquetes? Sí. Que agora son de imposible lectura en calquera Sí. dispositivo. Pois aí a tiña eu. Totalmente. E a administración do colexio tamén era moi diferente. Estaba formada por 2 persoas, inicialmente nos anos 90 por Tere e por Eduardo, e despois en verán do 2000 se incorporou Tere. Eu non podo deixar de reconocer a labor que fixeron Tere e Raquel neses anos, porque cos poucos medios que tiñan, tanto persoais como materiais, e todas as solicitudes e demandas que tanto as xuntas rectoras, xuntas de goberno e seccións e grupos de traballo desfacíamos, lograron ir sacando adiante o traballo. Entón, ese era o contexto. En este contexto, fixéronse moitas cousas. Se Xavier, que está aí, me permite, vou facer referencia tamén, non só aos anos que estuve en o de decana, sino desde que entrei no colexio que estaba el. E resaltar así algunhas cuestións. Mercouso local. Tiñamos moito cariño autoral, pero se facía insuficiente. Nese momento moito medo, porque os intereses éramos altos, pero mercouse. Iso permitiu dar cabida a máis actividades que eran imposibles de acoller aquí no Toural. Modificouse a imaxe corporativa, novo logo, novo carné, novo formato de publicacións, das revistas e demais. O máis importante deses anos creo que foi o proceso de segregación e a constitución como colexio independente. Pasamos de ser unha delegación do Colexio Oficial de Psicólogos Estatal e constituirnos como colexio. Os anos 99 e 2000 foron de moi intenso traballo para acadar ese obxectivo. Teño aquí as datas e tal, pero fixose a convención, non temos moito tempo, fixose a convención, fixose a Asamblea Constituinte. En maio do 2000, o Consello da Xunta aprobou a creación do colexio como colexio independente. Nese proceso de constitución como colexio, creo que foi cando nos definimos como organización e que decidimos como queríamos ser. Decidimos ser unha organización dinámica participativa, organizada en seccións, comisións e grupos de traballo, un traballo colectivo e desinteresado. Despois destes anos de funcionar así, podía parecer que xa non podería ser de outra maneira. Eu penso que xa non podería ser de outra maneira, pero de aquela podía optarse por outro funcionamento diferente. De feito, hai outros colexios que non funcionan igual que nós, tanto de psicología como de outros colectivos. Tamén algo que ver, pois, cos antecedentes estes ten moito que ver coa herdanza que viñamos tendo xa desde as xuntas de rectoras anteriores. Pero, esta foi unha definición que non fixemos nós desde a Xunta de Goberno, foi unha decisión que se tomou a nivel colectivo nesa Asamblea Constituinte. Definimos unha organización que tiña como objetivo a defensa da profesión e o seu recoñecemento tanto legal como social. Unha organización que pretendía potenciar a dimensión científica e profesional da psicoloxía.
Unha organización que non perdía de vista que estaba ao servizo da sociedade. Unha organización comprometida coa ética e coa deontoloxía. Unha organización que fomentaba a profesión na procura da calidade das intervencións. Xa desde os seus inicios, o Colexio planteouse como objetivo fortalecer a relación entre o mundo profesional e o académico, establecendo canles de comunicación entre colexio e facultade. Nesa época, traballamos moito en estatutos, queda pouco tempo. Bueno, pois entón, a parte das comisións, das seccións, dos grupos de traballo, creo que é importante decir que neses anos asinou o primeiro convenio de colaboración coa Protección Civil no ano 97 e comezou a andar a partir de entón un dos programas máis potentes que continúan agora no colexio, que é o GIPCE. Grazas tamén a Xavier e a Miguel Anxo que coordinaron ese grupo de traballo no seu momento. E no ano 2001 foi o primeiro convenio de colaboración en relación coa violencia de xénero. Neste caso, chamáronos para o tratamento psicolóxico de homes, que nese momento, igual agora, co paso do tempo, non resulta tan sorprendente, pero que no momento foi sorprendente, que xenerou moitas dúbidas, moitos debates e moitos dilemas, porque non foi ata 3 anos máis tarde, no 2004, cando se empezou a intervir psicolóxicamente coas mulleres vítimas de violencia doméstica, de xénero, perdón. Bueno, si queres despois... hai moitas máis cuestións, eu pero lembro... si me deixas para acabar un minuto... Pois veña. Un minuto solo. Creo que, aparte do que se fixo, quero poñer en valor tamén o que o colexio nos dá a nos, polo menos o que me dou a min. O colexio proporcionarme unha visión máis global da psicoloxía, máis aló da visión parcial que eu tiña desde o meu posto de traballo, desde a miña área de intervención. E na parte humana proporcionoume coñecer a xente extraordinaria, de coñecervos a vos, en definitiva, porque probablemente noutras circunstancias seguramente non teríamos coincidido. Eso agradezco enormemente, tervos coñecido. Moi ben, bueno, gracias, Maite. Eu teño memoria de algúns destos debates, mesmo desde o mundo do activismo, e no colexio xerábamos coñecemento de por que había que facer un programa con homes que exercen violencia de xénero. Pero debatímolo. Sí, seino. E, bueno, tamén nos das pé a conectar. Sempre parece que o colexio profesional tuvo un interese e un vínculo, un interese por ter un vínculo estreito e valioso ca universidade. Non sei, Mónica, tú que estás nos dous espacios, que nos podes decir de como veis tanto a profesión, o colexio, como esta relación entre... Bueno, pois a relación coido que sempre ha estado ali como un ideal, como un reto que tanto para a facultade como para o colexio estreitar esa relación. Para nós dende a facultade, ou para min particularmente dende a facultade, o reto radica en que a partir da información académica, máis teórica, máis investigativa, moitos dos nosos estudantes teñen a percepción de que o mundo real, entre aspas, está moi lonxe. E o colexio é o que nos axuda a permitir esa cercanía do mundo real ao estudantado. Por falar de cuestións así máis próximas ao meu contexto, eu traballo principalmente en temas que teñen que ver con violencia ou intervención social dende o ámbito da psicoloxía social. Tive a oportunidade nos últimos anos de contar con profesionais do Colexio de Psicoloxía que están a traballar con persoas que a vez buscan facer intervención con colectivos especialmente vulnerables. Para o estudantado está moi ben coñecer certas regras académicas ou certa información académica onde se fala de que son os estereotipos, que son os prexuízos, que son dende o ámbito máis formal académico dos libros, esos conceptos, esos constructos que teñen un soporte empírico específico. Pero tamén é moi enriquecedor para eles e para elas ter coñecemento de que pasa no mundo fora das aulas, como eses coñecementos sobre estereotipos, sobre prexuízos, poden axudar a que as persoas teñan un maior benestar, unha mellor calidade de vida. E a través das charlas que temos do colexio dentro das aulas de clase, podemos
acompañar esa aprendizaxe máis de texto coas aprendizaxes das situacións particulares. Entón, cales son os nosos retos? Moitos para mellorar esa relación, esa interacción entre o que di o mundo académico e o que di, o que relata a experiencia na práctica profesional e especialmente en aqueles problemas sociais que son sentidos dentro da comunidade galega, non só dentro da comunidade galega, sino dentro dos espazos internacionais. É dicir, tanto cuestións moi próximas a nós como as que podemos estar a referenciar a día de hoxe como o xenocidio en Gaza. Moi ben, gracias, Mónica, tamén por axustar todo o tempo. Pepe, como veis tú o colexo? Dende estes anos na Xunta de Goberno, o colexo, a psicoloxía, como veis o presente, que é o que nos toca pensar en este momento a quenes estamos aí, na Claro, agora escoitando os Xunta de compañeiros Goberno. que levan aquí moitos máis anos, eu cando nazo xa o colexio existía. Claro. Por uns meses, somos 80 os dous. Bueno. O que estou vendo aquí é que efectivamente o colexio hoxe en día é fundamentalmente unha herdanza de todo isto. Sí, efectivamente estou de acordo, Maite, no que dicías de que o colexio é un lugar de encontro. Para mí, eu son un ser non institucional, non son dos lugares de institución, son de ir sempre por fora, de estar en sitios a contra, tal, e que eu chego ao colexio precisamente porque para mí o colexio, cando eu fago a residencia, é o lugar dos meus maiores, dos meus mestres, é un lugar no que ir a reunirse para facer cousas. É un lugar de encontro no pensamento, eu creo que é fundamental, sobre esta reflexión toda que levamos aquí, este traballo aquí que ven de anos. É un lugar tamén para o encontro do afectivo, sí? Que é a parte que o mellor eu máis descubrí nestes últimos 4 anos. É un lugar tamén do encontro para a acción. Eu creo que o colexio efectivamente é unha institución profesional, sí? Pero é unha institución claramente política. É un lugar no que, dende o cal transformar a sociedade. Dende a cal a psicología, os profesionais da psicología, podemos reflexionar e actuar para transformar conforme o que nós sabemos, os nosos coñecementos. Entón, eu creo que é unha dimensión fundamentalísima do colexio, que se convirta, ademais, moitas veces, tamén en propiciar unha visión do mundo determinada, que hoxe empecemos cun minuto de silencio sobre Gaza, non é gratuito, non venda nada, que pensemos moitas veces en que o psicolóxico non é o único, senón que está sobre unhas condicións materiais de existencia que deben ser mínimas e que nós como colexio nos impliquemos en distintas estructuras que potencian isto, que busquemos esas sinerxias fora, é o que nos dá identidade. Que se cree un GIPSE que é para unha cousa determinada, que se creen programas relacionados con tema de maltrato é unha cousa determinada, que agora mesmo estemos na defensa da accesibilidade e atención psicolóxica para todo o mundo, agora mesmo en atención primaria, tamén educativa, que supoño que despois falarán os compañeiros, non é casualidade. Somos un colexio profundamente ideolóxico e, ademais, eu creo que é como seña de identidade, dende sempre, profundamente defensor do público. Temos unha aposta clarísima por eso. Hai cousas que o colexio ven traballando e sementando dende hai anos que quizás non nos corresponden funcionalmente, formalmente, si éticamente, e que vamos soltando na sociedade para que a propia sociedade e as organizacións políticas que lles corresponde vayan asumindo esa parte. O colexio final, para min, é un colectivo de cidadáns que transformamos a sociedade. O colexio, como último, como esa parte afectiva, esa casa de todos, esa cousa de todos na que todos temos que traballar, pero para salir tamén. Moi ben, moitas gracias. Ben, Manolo, teis a palabra que teño a sensación de que me apurei contigo, puxeron a moderar e temos tempo. Reconoces ten isto, quedouche algo... A acuñación, dixe así, acuñar, a acuñación de psicoloxía e servicio público aparece nun simposium, creo que o 9º congreso dentro da SEP, no ano 76 en Valladolid. Fixemos unha manifestación pública, o congreso era da SEP, pero bueno, despois de moito batallar cos vellos... Dinos a SEP, que son as siglas, date conta que... A SEP é Pepe igual non éramos... a Sociedade Española de Psicología daquele entón. Ben.
facía uns congresos anuales. Ali estaban todos os diplodocus da psicoloxía de antes. Era unha institución que creo que fundou Germán no ano 52, 53, e, bueno, fixo o seu papel, por exemplo, sacar a revista de Psicoloxía Aplicada e Psicotecnia, bueno, precisamente porque estaban todos traballando aí. Ben, nos conseguimos, nos quero dicir, a nova psicoloxía, a psicoloxía que saía das facultades, conseguimos, despois de moito batallar, aproveitar os congresos da SEP e facer dentro deles un apartado que eran os simposios en que presentábamos reivindicacións profesionais. Non digo máis porque están aí nesa folla que vos entreguei, as que presentamos. No 76 presentamos as últimas, que era un congreso profesional. A ver, as leo se queredes. Creación de postos de traballo específicos para psicólogos con recoñecemento de categoría profesional, inclusión da sanidade clínica na sanidade pública, isto está mal, da psicología clínica, perdón, aí hai unha errata. Aprobación dos gabinetes de orientación nos centros escolares, configuración do estatuto profesional, creación dun colexio de psicólogos autónomo, ano 76. Bueno, o simposium remata cunha manifestación pola cidade con pancartas, Valladolid, e berros de a psicoloxía é un servicio público. Entonces reconoceste desde este orixen toda a traxectoria que fomos trazando, claro, moi brevemente, e desde a nosa... Como que traballei por elo, non? Sí, bueno. Recoñeces... Hai outra, entre aquelo e isto, hai outra línea, outro fío conductor. Verdullas está traballando en Conxo, Manel Filgueira e eu aparecemos no verán do 73 en Conxo, cando en Conxo empezaba a pretenderse Montoya, un psiquiatra que viña contratado pola Diputación Provincial da Coruña, que era quen pertenecía a Conxo, contratado por él para facer unha reforma. Chegamos ali petando na porta e preguntando a ver que carallo podía facer un psicólogo ali dentro, non? Curiosamente acolleronos e pasamos ali aquel verán. A Manel asignaron dentro do grupo de residentes a Federico Menéndez, que logo foi psiquiatra infantil no Teresa Herrera de A Coruña, e eu traballei con Rodríguez, bueno, estaba sentado ao lado de Rodríguez da Puerta, escoitando. Bueno, esa experiencia, despois rematou, como decía Verdullas, 52 anos despois, están exactamente máis ou menos onde estaban, pretendendo facer unha reforma. Eu vos poño aí como elemento característico o cambio que pretendían os residentes facer na sala de mulleres, na sala 3 de mulleres, que consistía simplemente en convencer ao personal, convencerse os propios médicos residentes, que eran uns pipiolos de primeiro de residencia, como éramos Manel e eu, que non éramos nada, de que a saúde mental e o cambio na saúde mental e a transformación na saúde mental é unha obra de todos, non dos médicos. Quería significar con eso que a saúde mental, a sala terceira de mulleres de Conxo, era para min a situación da sociedade española, como decía Verdullas agora, non? Bueno, non é moi halagüeño esta última intervención, se despois de 52 anos están ainda en Conxo como estaban e pendentes dunha reforma, pero non era o noso obxecto de hoxe. Haberá un minuto para falar dos fracasos que tuvemos, porque non imos salir daqui dicindo que somos la hostia, non? Vale, pois venga, adiante con ese minuto, un minuto para falar de fracasos a petición de Manolo, e logo dous solo para falar de futuro, de como o vedes. Entón, empéceme co minuto de cual pensas tú en un minuto, que poden ser os principales resistencias ou fracasos desta experiencia. Eu creo que hai unha gran fenda que non fomos capaces de encher entre a psicoloxía académica e a profesional. Creo que é unha eiva gorda. Hai persoas aquí que están tamén na academia
e que poden debatir. escoitar e podemos... Ollo, temos a culpa todos, intentalo, o temos sí. a responsabilidade, todos. Un minuto solo era, vale? Non, acabei. Sabemos, venga. A segunda é que non teñamos, o fracaso da psicopedagogía e da psicoloxía educativa e dunha facultade de psicoloxía educativa en Galicia. É impensable que nun país con unha lingua propia, é dicir, con unhas características propias, non teña unha facultade, non teña unha especialidade educativa. Ben, os teus dolores, o teu fracaso, os teus fracasos, Maite. Mira, a miña impresión estes días reflexionando sobre o que se fixo, o que queda por facer, dame a impresión de que moitas das demandas, sobre todo en relación coa administración pública, que moitas das demandas que se facían naquel momento siguen vixentes na actualidade. A presencia de psicólogos clínicos en atención primaria, a presencia de psicólogos e psicólogas en centros de ensino, en intervención social nos servicios comunitarios máis próximos á ciudadanía. Me dá a impresión de que siguen sendo as mesmas demandas que se facían xa de entón. Conseguíronse algunhas cosas, pero coa administración sempre funciona todo moi lento, moi a pico pala. Pero esa é a miña impresión. E logo, sí, do mundo académico e profesional, mellor que fale ela, No, pero vamos ya de sí preguntar que solo unha cual a impresión estima de ela. que moitas veces os planes de estudios chocan un pouco co que é a realidade despois laboral, non? Ainda que se intenta todos os anos falar deses temas. Bueno, como eu xa falei que ese é un reto que aínda temos pendente, eu quero tamén facer fincapé en cousas tamén pendentes. Una, que aínda seguimos a ter como colexio, e non só como colexio, sino tamén como psicoloxía académica, temos moita dificultade na mobilización das persoas de cara ao cambio social do que estamos a falar todo o tempo aquí. En temas que son importantes socialmente e en temas que son importantes para a profesión. En temas que son importantes para a profesión, coido que tamén as loitas internas nos distintos ámbitos da profesión o que se converten en unha traba entre nós mesmas. Por exemplo, nos escenarios, eu volvo a reivindicar os escenarios onde se fai intervención social, como existen trabas para que as persoas que teñen máis formación, máis experiencia, máis interese posiblemente nese ámbito da intervención social, teñen que amosar unhas formacións que non son as que se precisan en exclusividade, por dicir algo, unha formación clínica ou sanitaria para facer o exercicio no ámbito social, que en realidade son trabas que están impostas sen necesidade de atender ao contexto real no que se vai facer a intervención. Entón, en parte, esas pugnas tamén ao noso interior, esa dificultade que temos para chamar ás persoas da comunidade que xa están graduadas ou persoas que fan o exercicio profesional para facer forza e tratar de sacar adiante proxectos colectivos. Eu son un ser pesimista, pero como teño que ir a contra, son dos cosas difíciles de conjugar, porque aquí estades así máis no pesimismo ahora, eu non son pesimista. Pero ele preguntou por era esa a pregunta que nos lanzaba Manolo. Vou levar a contraria. Se foramos pesimistas, ti crees que íbamos a estar aquí despois de 50 anos? Eu creo que non ten nada que ver. O pesimismo do que un pensa despois é o que un actúa, non? Eu son pesimista de pensamento, de actuación optimista tremendamente. Eu creo que hai unha cousa moi optimista en todo isto, que 45 anos ou 57 que sinalabas ti, anos despois, seguimos falando dos mesmos temas, porque siguen sendo importantes, e eu creo que hai un cambio moi grande de vos a nós, que nós o temos máis fácil. Porque toda esta estructura, todo o que vides traballando, isto xa o temos, xa partimos de algo construído. E continuar loitando por aí. Sí que, como pena ou como lamento ou como reto que dicías ti, non? Está o tema dos colexiados. E a mí me dá pena, e eu me inclúo en eso durante moito tempo, non? Que ás veces non sabemos como conectar dende o colexio, dende o institucional, coas persoas concretas. O vamos facendo no un a un, no tema do contagio, pero sempre é a sensación... Esa é unha teima de sempre. Tamén. Pero, de todas formas, e por non ser pesimista, se botades unha ollada ás memorias, que nos queda, o índice de participación de profesionais no colexio
nas comisións, nos grupos de traballo das seccións, etcétera, etcétera, medra cada ano máis. Quero dicir, igual non se pode que 4.000 colexiados e colexiadas participen, pero o que medrou a participación, desde o meu punto, é moi importante. É certo que nunca falta xente. Manolo, que quería decirnos algo. É que eu creo que vivimos nunha grandísima contradición dentro do colexio, que é que no 76 berramos psicoloxía servicio público, quere dicir a psicoloxía ten que estar en todos os ámbitos da vida dos cidadáns e, sin embargo, a xente si quere acceder á psicoloxía ten que ir polo privado. Hoxe non é un servicio público. A Conxo tedes, me dicías, 200 e pico camas. Canta xente hai que necesita ir ou canta xente necesita o servicio público da psicoloxía clínica? Cantas son as vosas listas? Se a saúde é un tren que descarrila, nese tren que descarrila, o que fai descarrilar é a psicoloxía, é a saúde mental que non vai nin no tren. Pero, por fin, a sociedade está exixindo esa necesidade, está exixindo esa atención, e agora sí hai unha defensa da psicoloxía, da importancia da psicoloxía, por parte do mundo exterior, non do colexio solo, que eso estaba. Sí, sí. Faltanos a parte política que sinalabas ti. Bueno, moi ben, creo que vamos ben de tempo e nos quedan 15 minutos para rematar, ou 10 minutos para rematar. Nada, desafíos logo. Podemos ter un horizonte para pensar eso, o futuro, o pasado, mañá. Cuáles tú pensas, Manolo, que son os desafíos fundamentales, tanto, si queres, internos, organizativos, como colexio profesional e como profesión con compromiso social e valor para a sociedade? Creo que estamos falando isto que estábamos falando agora son os desafíos, non? Eu creo que é reafirmarse unha vez máis no rigor, o sea, hai que, para darlle a volta á tortilla, creo que se algo conseguiu a psicoloxía e os profesionais da psicoloxía foi presentarse diante da sociedade e facer o lugar que nos correspondía, batindo e aproveitándonos nesa contradición, por exemplo, dos profesionales na saúde, dos médicos psiquiatras, que nun primeiro momento puxeron todos nos miraban como a bicha, non? E dentro por exemplo, dentro da psicoloxía educativa, no noso campo, pois cos pedagogos, non? Despois non a meteran doblar o casi pedagogía e tal. É dicir, fomos quen de entrar na sociedade, pero hai que seguir furando. E hai que ampliando, non simplemente porque reivindiquemos que a nosa profesión é importante e tal, sino porque se necesita cada día máis. A sociedade demanda cada día máis a axuda. E non, precisamente, tendo que pagar do seu peto a saúde mental, ou a saúde educativa, ou a saúde no traballo, ou a saúde nas organizacións, ou no deporte, ou na xudicatura, non? Esa é, creo que por eses mesmos camiños hai que seguir andando, non? Sí, eu estou de acordo. Algo máis? Sí, estou de acordo con eso, con que, bueno, hai que seguir pelexando por que toda a sociedade, independente do estrato social que teña acceso a unha intervención. Creo que non se pode deixar de pensar en que as intervencións teñen que ser de calidade. Non vale calquera intervención, temos que seguir traballando en eso. Non é só facer unha intervención, hai que ver que intervención se fai e como se fai, non? Entón, para iso, igual, o papel do colexio tamén ten sido fundamental en estes anos. Bueno, ten que seguir en cuanto á formación, en tanto a formación como a as redes profesionais e de... Bueno, o seguimento do que se fai... Moi ben. Eu poño os retos máis próximos a aquelo do que falaba Maite ao inicio, que é o uso de tecnoloxías.
A día de hoxe temos novas tecnoloxías que nalgúnos ámbitos pensan que poden sustituir o traballo dun psicólogo ou psicóloga. Poño exemplos. Hai pouco tempo alguna persoa díxome que necesitaba facer un proxecto de intervención para traballar dereitos humanos con persoas en risco de morte, basicamente, en escenarios de conflitos bélicos, e me dicía que se eu podía apoiarlle, a facer un apoio para desenvolver unha inteligencia artificial que lle dera resposta de cara a como solventar problemas puntuais para esa saúde mental ou para ese exercicio de dereitos. Eu, cando me fixo esa solicitude, explotou a miña cabeza porque eu o primeiro que puse diante foron os conflitos éticos que eso significa. Entón, coido que un par de retos que temos importante, que temos por diante, son eses retos asociados á tecnoloxía actual. Neste caso estamos a falar de inteligencia artificial, a todo o que é a inteligencia, bueno, toda a inteligencia xenerativa, pero por outra parte tamén os retos que temos de cara á docencia e de cara á formación de novas psicólogas e psicólogos. Ata onde as universidades e o Colexio de Psicoloxía vamos ser quen para darlle un pouco a volta aos sistemas de formación dos futuros profesionais. Ata onde vamos ser quen de traer máis ás nosas aulas a aqueles profesionais en exercicio e non quedar só intentando que o profesorado exerza roles que se poden quedar no século pasado ou quizá hai 2 séculos de quen dá unha materia magistral, sino ata onde somos quen de poñer a realidade dentro das aulas. Pepe, último. É máis que un reto, un deseso. O que? Un deseso. A mí me gustaría que no colexio que estamos acostumbrados de sempre a denunciar situacións, a sinalar o que está mal e a anunciar, a demostrar o que non somos capaces de facer con eso, como somos capaces de aportar, que isto deixe de ser necesario. Que nos poidamos dedicarnos ás cuestións profesionais porque o resto o colle outras persoas, o colle as institucións políticas e fan o que ten que facer. Simplemente. Que deixemos de facer falta nese campo. Bueno, en todo caso, hoxe é un día de parabéns e para decir que riquiños somos que ben o fixemos, pero, bueno, que non podemos quedar en eso, senón que, bueno, hai que seguir. Sí, efectivamente, gracias Maite por volver a colocalo, gracias tamén polas vosas aportacións, creo que son, bueno, fundamentais non só para facernos cun capital de memoria, sino para tender a vista ao futuro e camiñar de acordo a eso que soñamos e queremos para a nosa profesión e para a nosa sociedade, non? Entón, gracias polas vosas palabras, polas vosas reflexións, e aquí continuamos, porque vamos para a seguinte mesa, que na seguinte mesa tamén temos a actualidade do colexio. Moitas gracias. Con tempo. E tamén gracias por eso. Bueno, boa tarde de novo. Grazas por continuar escoitando. E, bueno, temos aquí o presente do Colexio de Psicoloxía. Acompáñannos nesta segunda mesa, que leva por título Tecendo unha profesión. Acompáñannos as presidentas e os presidentes das seccións do Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia. E, bueno, convidámolas e participan hoxe en esta mesa e en este encontro de conmemoración dos 45 anos do Colexio de Psicoloxía porque queremos compartir con elas e con eles pois os desafíos actuais que teñen as súas seccións, as nosas seccións, o noso colexio, o seu papel, tanto eso pois na estrutura do colexio como pois na nosa sociedade, no noso contexto. Entón, pois podemos empezar, que nos ubiquedes, que nos coloquedes e que nos contedes que é o que estamos facendo en cada unha das vosas seccións. Empezo, acompáñame Begoña Castro Iglesias, é a presidenta da sección de Educativa, e a ela lle lanzamos esta pregunta de en onde estamos en Educativa. Xacobe Abel Fernández, que é o presidente da sección de Psicoloxía e Saúde,
e esperamos que tamén nos conten onde están en esta sección importante do Colexio de Psicoloxía. Igualmente importante pois é a sección de Psicoloxía de Intervención Social, que ten como presidenta a Guadalupe Oroña Quintáns, e Carlos Montes Piñeiro, o presidente da sección de Psicoloxía do Traballo e das Organizacións, e María Dolores Seijo Martínez, presidenta da sección de Psicoloxía Xurídica do Colexio. Entón, pois é o voso turno de palabra para que nos contedes eso, en donde estades nas vosas seccións, tanto dentro do colexio como respecto deses grandes temas de actualidade social que temos entre as mans. Begoña? Pois boa tarde a todas e a todos. Bueno, pois escoitando a anterior mesa, cabe sinalar a determinados compañeiros e compañeiras que tiveron unha labor moi importante en cada unha das seccións, non? Entón, bueno, pois, estamos, eu escoitándos, decía, pois, temos que dar continuidade, temos que chegar, non? Pero, bueno, que hai determinadas cousas que todavía estamos continuando con moito traballo, si ben é certo. Tamén hai esas veces esa situación un pouco, pois, non triste, pero que parece que non escoitan as administracións e iso tamén che produce un pouco de desasosiego, non? Pero, bueno, que hai que dar continuidade e penso que para poder entender esta continuidade hai que destacar as figuras, digamos, que empezaron a loitar pola psicoloxía e nas distintas seccións, non? Entón, bueno, pois recabei un pouco de información de cada un deles que penso que hai que telos en conta e nos sempre un sumar, non? O que se fixo, o que se está facendo e cara onde imos, non? Cara onde imos dende a sección de educativa está claro que visibilizar, non? Esa vai ser a segunda pregunta. A segunda pregunta, vale. Pois entón vou a destacar algúns compañeiros e compañeiras, vale? Pois, por exemplo, en primeiro lugar, Manuel Figueira Lois, presidente dende 1997 ata 99, pois tiveron un reto moi importante, non? Entre outros, non? A organización e posta en marcha da sección, constituindo os fundamentos, a base e a estrutura da psicoloxía educativa, colaborando ca revista de perfiles, houbo que crear o perfil do psicólogo educativo. Participaron no debate do desenvolvemento de orientación, como antes ben comentaban, en Galicia, así como na parte deontolóxica. Levaron a cabo moitísimas reunións e, como consecuencia da implantación do decreto 120/98, que a día de hoxe ainda é o que temos. Entón, bueno, pois ese acceso, estamos aí todavía, pois, psicólogos, pedagogos, psicopedagogos, e ainda estamos aí. Por iso que é moi importante saber de onde vimos e en onde estamos. Pois aí estamos, o sea, na orientación educativa, estamos todavía antonte. Despois, a seguinte directiva foi Alfredo Fornos, presidente do 2000 ata o 2003, quen, acompañado polo resto de compañeiros, tiveron unha importante implicación no eido educativo, pois tratando problemas de aprendizaxe, acompañando os colexiados e colexiadas en canto a documentación e formación. Non abordada ata ese momento, xa como reto, era a implementación e o rol da figura do psicólogo, así como a súa denominación, fomentando a colexiación. Olegaria Mosqueda Bueno, membro da sección dende o 1996 ata hoxe, presidenta durante 10 anos, do 2003 ao 2013, e vogal da Xunta de Goberno, do 2014 ao 2018. O reto foi ampliar a formación e información para atender mellor os colexiados e colexiadas que o demandaban, organizando xornadas, cursos, talleres e conferencias, xornadas e congresos. Empezause moito a contar cos medios de comunicación, aumentou a presencia da psicoloxía, cunha maior participación en prensa, radio e televisión, con temas de infancia, adolescencia e xuventude, prevención e intervención, atención temperá, dificultades de aprendizaxe, menores, integración de necesidades e inmigración e tamén con temas de saúde e de orientación académico-profesional e toma de decisións.
colaborando tamén ca USC na nova estrutura dos estudos de psicoloxía para o desenvolvemento do practicum, do máster e o futuro posgrao. Participando, ademais, nas comisións intersectoriais tales como inmigración, mediación e xénero. A seguinte directiva sería a de Manuela del Palacio García, 22 anos na directiva de sección dende 2003 ata 2025, dos cales foi presidenta de dita sección. Dando continuidade aos retos da anterior candidatura, levouse a cabo un importante impulso da psicoloxía educativa nos medios de comunicación, colaborando en innumerables ocasións cas demandas dirixidas á nosa sección mediante o COPGA. Elaboráronse documentos relacionados co perfil do psicólogo educativo, guías para familias, prevención de acoso, trípticos de acompañamento ao alumnado, sobre todo na época da COVID, ademais de materiais confeccionados intersectorialmente. O reto foi e sigue sendo implementar dita figura no contexto das diferentes etapas do noso sistema educativo. Bueno, entón, gracias polo exercicio de memoria e pensas que sobre a mesa temos esta mesma situación e este mesmo desafío. Moi ben. Xacobe, en clínica, como estamos? Pois, na sección de Psicoloxía e Saúde, o primeiro que se sinte é un pouco mesmo que comentaba Begoña, estar a hombros de xigantes, ver como as persoas que estuveron antes que a ti fixeron grandes cousas, e isto é unha sensación de pequenez e de humildade, porque se en algo hubo movidas normativas foi na área sanitaria, cambios normativos, incertidumbres, xente preocupada, preguntas, respostas, procesos, e cando empezas a ver un pouco a historia da nosa sección, ves que o colexio sempre estivo aí ao pé das persoas colexiadas, que axudando e orientando en todas esas situacións de incertidumbre na que non se sabía o que iba a pasar, e, bueno, o traballo altruista que fixeron a xente da sección é francamente impresionante ao longo destes anos. A mí me tocou unha época máis pospandémica, no cual había esta paralización, este cansancio pospandémico no que todo se volveu digital, e isto de volvernos a ver as caras era como extraño, ¿no? E se tivera que decir como está agora a sección, o poñería en 3 pilares. Un que creo que é fundamental é a formación. A formación é isto que permite a todas as persoas colexiadas virse ao colexio e facer algo que lle é propio e tamén un pouco crecer. A mí me encanta unha obrigación, que é a obrigación de formación continuada, que é como ao mesmo tempo unha sensación de peso, pero ao mesmo tempo me parece bonito. Isto de non acabamos nunca de aprender e temos que seguir aí, e o colexio está aportando o seu graniño de area e permitindo ás colexiadas e colexiadas formarse, e de aí que esteamos isto como unha pata fundamental. Pero recollendo o que decían os compañeros e compañeras, tamén o colexio e a sección en particular un sitio de encontro. Este ano son as nosas 30 xornadas. Vai ser un momento de revival, de mirar a vista atrás para programar o futuro, ¿no? E de ir vendo todos estos pasos que se deron e estos momentos históricos que houve, ¿no? E é o 30, isto de que unha sección este activa facendo xornadas durante 30 e podamos estar celebrando números redondos de cousas francamente importantes. Outro sitio de encontro é o anuario da nosa sección. É un anuario no que lonxe doutras publicacións científicas nas que se cumplen os estándares e se publican cousas máis ou menos interesantes, se aposta por salirnos do marco, por falar do que a nós nos interesa, e que a nós nos interesa moitas veces non ten a linguaxe propia da psicoloxía, senón tamén da antropoloxía, da socioloxía. Son temas de actualidade, temas que se saen un pouco do marco, pero que nos cruzan.
¿no? E entonces a veces non quedarnos no noso nicho, no noso idioma, na nosa forma de ver o mundo nos permite ver máis alá, ¿no? Entonces o anuario creo que é unha peza fundamental neste aspecto. E logo hai unha terceira pata que é a reivindicativa. E nesto teño que agradecer de corazón á Xunta de Goberno, especialmente a Rosa, a Pepe, porque se fai un traballo en conxunto no cual as institucións saben que estamos aí. O mellor non nos fan caso. Pero que alguén pregunte fai que outro teña que responder e que ese tema non estea no esquecemento. E entonces eu creo que é fundamental a labor que tivo o COPGA en que agora xa psicoloxía clínica en atención primaria pequena, escuálida, pero hai unha promesa de que isto crezca e se consolide. Bueno, pois estamos aí nesa promesa mirando, tirando, vendo e eu creo que é un traballo conxunto precioso. Tamén temos a promesa da integración da rede de drogodependencias. Habrá que seguir preguntando, seguir estando presente, seguir dicindo isto como va a desfacer e isto como non, non? E que nos vayan aclarando as cousas pouco a pouco e ir sinalando e metendo o dedo na llagada as cousas que non están feitas e que quedan por facer, non? E nesta presencia continua ir logrando tacita a tacita estar, non? Entonces eu un pouco serían a visión que teño xeral, creo que se me escapan miles de cousas da vida do día a día na sección, pero un pouco é dialogamos, aquí dialogamos, non estamos facendo unha evaluación exhaustiva. Así que gracias por as palabras e gracias por esta perspectiva, vale? E por axustarte tamén ao tempo. Guadalupe, en intervención social e comunitaria, como estamos? Bueno, boas tardes a todas e a todos. Bueno, en primeiro lugar, dar a oportunidade por estar celebrándose aquí os 45 anos do colexio e porque ademais de celebrar, pois isto tamén supón a oportunidade de compartir e de reflexionar, pois neste caso acerca dos distintos campos de especialización da psicoloxía. Bueno, en concreto, a sección de intervención social pois se crea fai cases a 30 anos, alá polo 1996, e se crea pois co obxecto de ser tamén un espacio de encontro para as profesionais e os profesionais que traballan nos distintos campos da intervención social. Aínda que dentro da psicoloxía de intervención social se traballa en ámbitos moi diversos, pois todos teñen en común, en ámbitos moi diversos e con distintas poboacións, todos teñen en común que non se interven só a nivel individual, senón que tamén se pon o foco no contexto social e comunitario do que esa persoa forma parte. E, de feito, pois, existen numerosos fenómenos que non só poden ser abordados dende unha perspectiva clínica dende o momento en que afectan a colectivos máis vulnerables ou en risco, pois como poden ser as persoas maiores, os adolescentes, persoas con discapacidade, persoas con diversidade afectivo-sexual, persoas migrantes, etc. Os ámbitos que colle a psicoloxía de intervención social siguen ampliándose e van aparecendo novos campos de intervención, como pode ser a psicoloxía ambiental, o ocio tempo libre ou as novas adicións que se xereran a partir das transformacións digitais. Bueno, ao longo destos case 30 anos, a sección vai pasando por diferentes directivas e se van constituindo diferentes grupos de traballo. Pois, por exemplo, o grupo de traballo para a elaboración de informes psicosociais, o grupo de traballo para os profesionais da psicoloxía nos servicios sociais dos concellos e o grupo de traballo sobre a psicoloxía e o terceiro sector en Galicia, bueno, que son grupos que non existen xa, pero que pois, fixeron o seu labor no seu momento. Actualmente na sección, bueno, somos pouquiños, somos 128 afiliados e afiliadas, algún máis por aí pendente de estar de alta, pero non moito máis, e contamos con 3 grupos de traballo activos. O grupo de envellecemento, que se crea no 2015, fai agora 10 anos, o grupo dos centros de información á muller, que é dos máis numerosos, e era un grupo independente e que se adscribe á sección no 2019. E o máis recente, que é o grupo de interculturalidade, que foi o último que se creou no 2023, pero que está sendo moi activo. De feito, creo que cando Mónica facía referencia de entrar nas aulas e por aí, que te podías estar referindo un pouco tamén ao que se fai dentro do grupo, verdad? Vale.
Un pouco os obxectivos ou o que se veu facendo e se está facendo dende a sección de social, bueno, pois é acompañar as profesionais e os profesionais que traballan no ámbito, ofrecendo asesoramento cando non lo piden e ofrecendo formacións que permitan ampliar competencias e actualizar coñecementos acordes ás demandas actuais. Tamén visibilizar a profesión, clarificando as funcións e o rol de cada profesional nos diferentes ámbitos, pois a través de divulgacións informativas, publicacións ou colaborando cos medios de comunicación, que é algo que facemos bastante porque nos chaman bastante. Tamén participar en procesos legislativos, reclamando recoñecemento para os profesionais e as profesionais da psicoloxía da intervención social, facilitando información ou facendo alegacións a leis, decretos ou diferentes plans que vayan surdindo dende as distintas administracións. Establecer redes con outras entidades, como pode ser a universidade ou outras administracións, e tamén con outras disciplinas afíns, onde se poidan elaborar contidos, elaborar redes de coñecemento e apoio mutuo, etc. Darlle valor a entidade a psicoloxía da intervención social. Bueno, pois, por exemplo, a orden da sección, pois estamos xestionando para que se poida tramitar aquí dende Galicia o título de experto en psicoloxía da intervención social que expido o Consello. Tamén colaborar coas seccións de intervención social do resto de colexios estatais e coa División de Psicología da Intervención Social do Consello, pois para poder aunar esforzos e potenciar ese objetivo común de mellorar a profesión. Por exemplo, pois nestes momentos estamos tamén colaborando nun estudio para analizar as condicións e legislacións que rixen para os psicólogos que traballan nos servicios sociais de base. E, bueno, en definitiva, pois ir dando resposta ás distintas demandas que nos vayan plantexando os colexiados e colexiadas. Ben, moitas gracias, Guadalupe, moi claro. É moito traballo, é importante que se fai desde intervención social e en psicoloxía do traballo e organizacións. Carlos? Moitas grazas, Concha. Bueno, falar dunha celebración de 45 anos non é verdadeiramente a celebración dunha institución, aínda que é o motivo que nos une aquí, senón que é unha celebración de persoas, daquelas que fixeron isto posible, das que temos o privilexio de estar hoxe aquí e das que están por vir. Seguramente podría falar desto moitísimo mellor que a min o que poderíamos dicir cronista oficial ou extraoficial do Colegio Oficial de Psicología de Galicia, José Luis Domínguez. Si te das cuenta, toda esta mesa conformouse con que houbera persoas, psicólogas, psicólogos menores de 45 anos. O presente e o futuro da profesión. Entón, pensa que... Entón, estamos entrando en temas de edadismo, por lo que vexo. Bueno, de futuro. Falar precisamente desa figura une algúns dos retos que se plantexaron na mesa anterior que ten que ver co legado, coas pegadas que percorremos, e co reto de vincularse tamén coa universidade, porque durante moito tempo foi precisamente a maior ligazón entre o exercicio profesional e o coñecemento aplicado. Nese sentido, ademais, falar da herdanza que un recolle, no noso caso é máis doado porque xa está compendiado. Convido a todas as colexiadas e colexiados a consultar os números 5 e 36 de cadernos de psicoloxía, onde precisamente se fala do comezo da profesión a partir dos primeiros ámbitos específicos de intervención profesional nas que as compañeiras e compañeiras pioneiras da profesión empezaron a desenvolver a súa carreira, porque precisamente a psicoloxía do traballo que fixo inicialmente foi escoitar as persoas que estaban xa facendo exercicio para saber cales eran os ámbitos onde tiñamos xa espazos. E a partir de aí foise consolidando e dando corpo a unha disciplina que parellamente serviu de impulso non só a estrutura interna do colexio, senón o que nos une hoxe aquí, que é a propia organización interna colexial. E, ademais, e un reto ou unha característica xa non fundacional da propia sección, da comisión ou dos distintos formulacións orgánicas que tivo en orixe, que é un reto dual que ten que ver con que, a diferencia das demais seccións profesionais, o exercicio da psicoloxía do traballo das organizacións é fundamentalmente privado, que ademais representa a cara, precisamente, da maior parte das persoas colexiadas no Colexio Oficial de Psicología de Galicia, que exercen, como así recollera cadernos de psicología no 2012, o seu exercicio profesional por conta lle. Ademais, é unha profesión non regulada, co que implica non tanto o recoñecemento profesional, que o hai, é moito, senón que nós compartimos espazo e interés, obxectivos e metodoloxías con moitas profesións distintas. E, ademais, é algo que deu precisamente
a unha das características máis identitarias da profesión. Non son unha perspectiva micro de como distintas áreas da psicoloxía ven obxecto do estudo, análise, mellora do comportamento humano nun contexto que do traballo, senón tamén desde unha perspectiva macro como traballamos con profesionais da medicina, do dereito, da economía, da enxeñería, da pedagogía, da educación ou de calquera outra profesión, porque precisamente a pregunta non sería, ou devolvería eu, non é onde está a psicoloxía do traballo, senón máis ben onde non, porque nós representamos precisamente o estudo da institución social do traballo, que no contexto actual ten uns vértices e unhas aristas completamente diferentes. Por salientar algúns aspectos introducidos tanto na mesa de apertura como na actual, precisamente desde a propia sección, xa antes do ano 2000, xa tiñamos un componente internacionalizado xunto coa ENOP impulsando as acreditacións profesionais. Fomos o xerme da primeira acreditación profesional a nivel estatal, pero nós xa estábamos colaborando especificamente coa Rede Europea de Psicólogas e Psicólogos do Traballo nunha formación identitaria de profesionais da psicoloxía do traballo e das organizacións en Europa. E isto xa tiña sentido en Galicia. Non é algo que veña ex novo agora, senón que o herdamos as persoas que hoxe temos o privilexio de liderar un novo proxecto. E, de feito, iso tamén se traduce, por exemplo, nas últimas actuacións que temos feito desde a sección literalmente para o mundo, porque temos conxugado a participantes de máis de 10 nacionalidades distintas ao mesmo tempo falando de temas como a perspectiva de xénero no contexto laboral, a mediación ou a solución de conflictos, ou proxectos que teñen que ver co reclutamento, selección, desenvolvemento de persoas nun contexto global. Porque precisamente a psicoloxía do traballo sempre foi moi sensible, como o resto das áreas de intervención profesional, a calquera inflexión que sucede no noso contorno, porque falamos dun coñecemento situado e dunha aplicación dun coñecemento contextualmente situado. E iso fai que obedezamos precisamente ese tipo de cuestións. E xa para concluir, simplemente, para ver precisamente ese carácter de vocación asistencial que, curiosamente, non se presumía inicialmente nun ámbito de intervención que moitas veces está moi vinculado erróneamente á empresa como organización con ánimo de lucro. Nos en pandemia formamos as psicólogas sanitarias galegas en telepsicoloxía. Desenvolvemos un proxecto para máis de 300 psicólogas nas primeiras fases de pandemia. E, de feito, lanzamos unha guía que xa estaba funcionando antes do mes de maio para que todas as persoas que tiveron que marchar a casa a teletraballar tuvesen recursos para facelo con saúde. Porque, de feito, nós fundamentalmente non traballamos nesa cara das 4Ds. Non traballamos exclusivamente no dano, non traballamos exclusivamente na patoloxía, non traballamos precisamente nese reverso do comportamento que é o que caracteriza moitas outras áreas da psicoloxía. Nos traballamos precisamente ex ante para que eso non se produza. E traballamos nunha concepción do benestar que compartida evidentemente, pero que nos plantexamos precisamente a optimización do funcionamento humano, entendendo ese carácter intersticial que ten que ver precisamente co obxecto, que é a participación das persoas en contextos asalariados e non asalariados. Gracias, Carlos. Creo que aí nos tocamos con intervención social e comunitaria, no traballar no antes de ou promovendo a boa vida e a calidade e a boa saúde, non? Bueno, muchas gracias por esa intervención. Bueno, se os psicólogos do traballo e as organizacións estuveran no ámbito público, igual tamén tiñamos administracións máis eficientes, máis saudables e que responderan máis ás demandas da cidadanía. Non estaría mal que a psicoloxía do traballo e as organizacións tamén tuvera aí o seu espacio no ámbito da administración pública ou dos servizos públicos. Bueno, Loli, toca a ti saber como estamos en psicoloxía xurídica. Bueno, gracias. Escoitase demais? Non é impresión miña, non? Entonces, alonxo, verdad? Sí, mellor. Vale. Bien, pois boa tarde, moitas gracias por permitirnos estar aquí. Concha, moitas gracias pola túa coordinación e os compañeiros e compañeiras polas súas achegas e tamén polas achegas da mesa anterior, que foi, ao meu parecer, fantástica. Eu fui recollendo un montón de anotacións e outras que tiña, non? Entón, vou empezar casi polas que tiña e logo, si podo, si o tempo permite, pois comentamos algunhas cuestións.
Sobre o papel da sección, que foi un pouco a túa pregunta, non? Da sección de Psicoloxía Xurídica, este está vehiculado sobre todo no regulamento de réxime interno que temos, que está aprobado e rectificado. A última aprobación é no 2010, por Asamblea Xeral. E neste reglamento se recollen os fins e as funcións da sección de Psicoloxía Xurídica. Entón, revisando un pouquiño ese reglamento, consideramos traelo aquí porque efectivamente recolle todas as accións que estamos desenvolvendo ou que temos sempre como moi presentes, de estar dentro do ámbito da psicoloxía xurídica. Potenciar o desenvolvemento científico, técnico e profesional da psicoloxía xurídica, promover e cooperar o intercambio de información e experiencia profesional, promover a presencia institucional en organizacións de carácter internacional, así como o intercambio con outras asociacións que teñan fins similares, velar polo exercicio competente da profesión porque este se leva a cabo en acorde co Código Deontolóxico da Psicoloxía, velar polo prestixio da profesión, potenciar a investigación e a formación e potenciar a proxección pública da profesión. Neste sentido, todas as actividades que vamos facendo, que están fundamentalmente vinculadas á formación e á creación de grupos de traballo, tal e como tamén sucede nas outras seccións que comentaron os compañeiros, estamos totalmente estruturados e encardinados nesas accións. A nivel xeral, temos que decir que a psicoloxía xurídica desenvolveu nos últimos tempos un crecemento e un desenvolvemento moi importante, sobre todo a nivel científico e profesional, porque sí que temos que decir que ambos eitos van da man, é dicir, se desenvolveron a nivel científico técnicas psicolóxicas especializadas, non tiñamos prácticamente nada. Aquí, inicialmente en xurídica, que hai que agradecer enormemente a eses predecesores que un coñecemento da psicoloxía moi general, acabaron en postos que estaban vinculados a dar esa resposta ás persoas, aos problemas das persoas que estaban vencellados en situacións legais, en situacións xurídicas. E estes primeiros compañeiros e compañeiras puderon sair, puderon dar resposta, posiblemente moi acertada, para estes problemas. Pero é certo que sin un coñecemento especializado. A especialización foise demandando e foise creando. E foise, ademais, dando unha resposta a partir deste desenvolvemento científico que comentamos. Se crearon técnicas moi especializadas, técnicas, por exemplo, de validación de testemunha a nivel forense, por exemplo. Non solamente forense, porque a psicoloxía xurídica vai máis alá. A xurídica e o paraugas, a forensía quizáis é como un dos aspectos máis coñecidos ou máis representados da xurídica, pero non é o único nin moitísimo menos, hai outras facetas. Polo tanto, sí que houve un desenvolvemento moi grande nese sentido. Aquí tamén cabe destacar a importancia de dúas entidades claves, que sempre foi o apoio que dende o Consello da Psicología se tuvo na defensa da psicoloxía xurídica como especialidade e como ámbito de especialización. Proba diso é que contamos con a acreditación do Consello e contamos con unha división, a división de psicología xurídica. Esta acreditación, por exemplo, en xurídica, hai que comentar, a do Consello, pero hai que comentar que
como a xurídica é tan diversa, digamos, pois non se optou a ter unha única acreditación, sino que hai unha doble acreditación e hai, ademais, digamos, materias curriculares de acreditación. É dicir, hai unha acreditación general de psicología xurídica con diferentes ámbitos onde os compañeros e compañeras se poden acreditar dentro da xurídica. Por exemplo, penitenciaría, por exemplo, o ámbito policial e das forzas e corpos de seguridade, por exemplo, o ámbito da resolución de conflitos. Quero dicir, hai diferentes ámbitos curriculares. E logo, por outro lado, tamén hai a acreditación en psicología forense. E isto dá a ver tamén a amplitud do campo. Bueno. Sí, deixamos a outra parte dos retos para despois, pero sí unha puntualización, Concha. Un minuto, venga. A ver, unha mesa de menores de 45 anos, a min a verdade é que me sentou moi ben, poñerme ao lado desta xente tan nova. Non pretendía facer edadismo nin nada deso, pretendía mostrar que o colexio profesional de psicología é un colexio moderno, novo, con persoas novas que se incorporan e que están dispostas a recoller a testemunha do antonte e do onte e levala hasta o pasado mañá, hasta o futuro. Que é a seguinte cuestión que vos planteo? Non vos deixo moito tempo, pero fixesteis algo de memoria, colocasteis-nos na situación das distintas seccións. E agora tócanos facer ese exercicio de proxectar a mirada cara ao horizonte e que pensemos non de maneira exhaustiva. Pois quales son os desafíos ou os retos que temos para, non vou falar dos próximos 45 anos, os próximos 5 ou os próximos 10, a próxima década, a dos 30, esta dos 20 está nos salindo un pouco complicada, a ver se levantamos mirada hacia os 30. Bueno, pois dende a sección de educativa, evidentemente para cuidar a saúde mental dos máis vulnerables, dos que teñen unha voz moi pequeniña, non? Pero ás veces teñen accións que non deberíamos de chegar tarde, non? Como son esos intentos autolíticos, eses suicidios consumados, pois a perspectiva é acompañalos, e cuidar a saúde mental, promocionar o benestar emocional, do cal se fala moito, pero nos contextos educativos está descuidada, por figuras que son postas por a dirección dos centros sin moitas veces capacitación nin formación, simple e llanamente porque a administración hai que ter unha persoa de coordinador de benestar emocional, pero que, bueno, non hai formación, non? Nos centros educativos, ás veces, no meu caso, eu son psicóloga e son educativa, pero na maioría dos casos, moitas veces, somos moi poucos en Galicia, e son pedagogos, son psicopedagogos, a formación escasa, entón, bueno, ese acompañamento debería de estar acreditado por unha persoa que ten unhas funcións, unhas competencias e que ten unha formación, non? E que a psicoloxía, bueno, e a educativa, debería de ser a que tería que estar neses contextos, non? Que é donde maioritariamente están os nenos, as nenas, os mozos e as mozas. Bueno, se temos que atender a saúde mental desde o ámbito educativo, é obvio que a saúde mental, o profesional que ten que facerse cargo é unha psicóloga ou un psicólogo. Psicólogos e psicólogas educativos, non hai máis volta. O demais, está á vista os resultados. Sí, agora, digamos que o futuro máis próximo que temos é demostrar a administración a través do estudio SICE que se fixo e que está demostrado con datos científicos e con evidencia, pois que realmente cando hai un acompañamento dun psicólogo, pois eses resultados son positivos, non?
Cambia a vida das persoas. E cambia a vida das nenos, persoas. das nenas, dos adolescentes, que evidentemente temos un importante problema. O escenario moi desolador nos centros educativos, moi desolador. Teño compañeiros e compañeiras que ainda, hoxe pola mañá, por exemplo, me comentaban que non sei que facer, e que veu chorando a xunta de min, e claro, non teño formación, e que fago con el, porque díxome que se quería suicidar, e o mellor é certo, e se carga o docente se carga de todas esas, de todo esa labor que non ten nin a formación, nin ten por que facelo, non? Entón, Bueno, os docentes tamén nos teñen que atender. Eu tamén sou docente e tamén en esta situación tamén nos teñen que atender. Bueno, gracias, Begoña. Xacobe, se non atendemos na escola, se non atendemos na sociedade, acabaremos todos aí na clínica. E é insoportable, entón, que desafíos tedes? Precisamente a saúde mental está de moda. E nese sentido, a área sanitaria é a área beneficiada, pero poño moi entre comiñas, porque, primeiro, a psicoloxía é polifacética. E temos moito ámbito no que traballar, eu comentaba con Loli antes, estamos perdendo ámbitos, estamos perdendo presencia en sitios nos que deberíamos ter presencia e a estamos gañando na parte sanitaria. Sí, é certo, se está reivindicando o crecemento no eido sanitario, iso é unha boa noticia, pero nos estamos esquecendo de reivindicar o crecemento nos outros ámbitos onde hai técnicas, procedementos, formas de xestionarse que son moi valiosos para toda a sociedade e que a psicoloxía ten algo que decir e algo importante que decir. Pola nosa parte, digo que beneficiados entre comiñas, porque que a saúde mental sexa un éxito nos leva por explicarlo de forma moi doada, a camiseta do Che. Unha camiseta do Che Guevara pode ser levada por calquer persona que non coñeza en absoluta a historia do Che, ¿no? Entonces, a que sexa unha marca, pero que se perda a esencia o que hai debaixo. E moita sociedade empeza a falar en términos de psicoloxía sen entender ben os conceptos. Os diagnósticos rulan, que é unha pasada. A xente se autodiagnostica e isto nos pon nunha posición sumamente difícil, porque a xente, o ámbito sanitario sempre ten un punto de poder que desempodera a persoa, ¿no? E que hai que ter unha capacidade de evitar ese poder sanitario que a veces un ten, pero que a persona te ven desempoderada e dándote todo o poder a través de esa psicopatoloxización do que fai, ¿no? Entonces, os retos que temos é crecer no ámbito sanitario, pero crecer cuns valores, cunha claridade filosófica de que a psicoloxía non pode seguir participando de vulnerar os seus propios conceptos e de distribuílos en forma de merchandising, e para iso ten que ter uns coñecementos teóricos fortes e moi claros. Se se falaba antes da inteligencia artificial e das dúbidas éticas que producía, e que eu digo é que se realmente, o sea, a inteligencia artificial parece ser que agora mesmo está sendo usada mayoritariamente como terapeutas, ¿no? Se a psicoloxía non podemos aportar máis que unha inteligencia artificial, nos vamos para casa. O sea, temos que ser quen de entender que o que temos diante esa persona, nós temos que facer un traballo moito máis potente do que pode ser unha inteligencia artificial. Non me dá medo, porque sempre que hai unha nova tecnoloxía nos intentan sustituir, sempre, pero e superaremos a inteligencia artificial, estou seguro de eso. E tamén que para facer esta labor, para poder poñer a nosa voz coas nosas normas, coas nosas formas de enfrentarnos ao mundo, temos que ter ferramentas non só teóricas, non só técnicas, non só da nosa propia profesión, senón que temos que organizarnos nos mesmas. É dicir, temos que poder marcarnos
o encuadre, a frecuencia, as listas, esa xestión de cando unha persona se acerca ao sistema sanitario e que haxa alguén da psicoloxía detrás dicindo como hai que organizar todo eso e que esa xestión non veña de outras disciplinas médicas ou da rutina do sistema, nós temos que ter voz e voto en como se organizan as cousas. E sen iso non creo que podamos facer un bo traballo no futuro. Moitas gracias pola reflexión, polo rigor e tamén por ese compromiso ético e cos valores humanos, porque senón vamos deixalos en mal de algoritmos. En intervención social, Guadalupe. Bueno, pois estamos agora nun momento de importantes cambios sociais e, polo tanto, estánse vendo especialmente afectadas as poboacións máis vulnerables. Están de plena actualidade temas como a soidade non desexada, as migracións, as desigualdades sociais, a violencia de xénero, as novas adiccións, etc. Polo tanto, parece que os psicólogos e as psicólogas de intervención social van gañando peso. Con respecto aos desafíos e aos retos, eu, así revisando un pouco as memorias e vendo un pouco os obxectivos anteriores, estou bastante de acordo con Verdullas, efectivamente, porque siguen sendo moi parecidos os retos e os desafíos que nos seguimos planteando. En intervención social, un dos grandes retos segue sendo de conseguir unha regulación normativa que garanta a nosa presencia nos distintos equipos e psicosociais, donde se clarifique o noso rol e as nosas funcións. Outro dos grandes desafíos que tamén promulgan desde o Consello é o de conseguir o recoñecemento da especialidade de psicoloxía da intervención social, de tal forma que se eviten confusións con outros perfiles, seguir reforzando plans de formación que vayan atendendo a todos estes cambios sociais e as distintas demandas que se van producindo, seguir impulsando investigacións e publicacións que poñan en valor o noso traballo e xa máis a nivel de colexio, un desafío aumentar o número de socios e socias da sección e ampliar os grupos de traballo, porque cantos máis seamos, máis fácil será aunar esforzos para que estes obxectivos se poidan materializar. Moitas gracias. Se algo ten sentido na intervención social é crear comunidade, é crear rede para poder actuar e transformar realidades. Entón, creo que igual dentro... E con outras disciplinas afíns tamén, non só dentro da psicología, pero importante. Pois aí a intervención social, sin dúbida, ten o seu campo e o seu horizonte de traballo. Carlos, en psicoloxía do traballo e organización... Antes dicía que era unha disciplina claramente situada como área especializada da psicoloxía social. Cabe fundamentalmente falar, por non estenderme moito, do obxecto e do suxeito. O obxecto está cambiando o que, o quen e o como. Cambian as construcións simbólicas do traballo, os significados que lle atribuímos á participación na sociedade salarial e as preferencias ocupacionais das persoas que se incorporan ao mercado laboral. De feito, o que está en cuestionamento é se traballar compre ou non. Xa non desde unha perspectiva exclusivamente instrumental, é dicir, como provisión de recursos económicos, senón cales son as outras funcións que satisface o traballo para un colectivo, unha masa social, que pode atopar outra satisfacción das funcións latentes das que deriva o significado psicolóxico da participación no traballo, como a estruturación da xornada, desenvolvemento de habilidades, as relacións sociais, se poden atopar noutros lugares, tal vez non sexa o traballo o sitio onde atopalo. Cambia o quen. Cada vez somos máis diversas as persoas. E non só traballan as persoas. Hai persoas que traballan con robots colaborativos e outros robots que tal vez sexan menos colaborativos. Eu non son neoludista, é dicir, a inteligencia artificial non é que este agora, que leva xa moitísimos anos, co cal son batallas que non hai que pelexar, ou polo menos nese sentido de tratar de deter unha evolución que, sin dúbida, pode ser provitosa. E tamén cambia o como. Porque cambiamos as formas de traballar e cambiamos os escenarios. Chegamos a traballar todos na casa. Porque pasamos dunha economía de contacto a unha economía sen contacto. E iso fixo que, curiosamente, tivemos que cambiar a maneira na que aprendemos. Porque todas as persoas, ou a maior parte das persoas que estamos aquí, aprendemos competencias nun contexto moi específico,
No mellor dos casos aprendemos competencias digitais, pero agora temos que aprender competencias digitalizadas, porque non é o mesmo liderar un equipo presencialmente nun centro de traballo que en distintos centros de traballo, en equipos híbridos e incluso traballando con outro tipo de entidades non humanas. Pero cambia a comunicación, cambia a motivación, cambian os intereses, cambian os conflitos, cambia fundamentalmente as reglas do xogo. E iso que implica que temos que redefinirnos, e iso lévame ao segundo punto, o suxeito. E a pregunta sería, onde está a profesión? No grau ou na formación de especialización? Porque aquí estamos disciplinas ou áreas de intervención psicolóxica con apelido, xa non con nome propio, senón con apelido. E onde se atopa iso? No ámbito da psicoloxía do traballo das organizacións atópase en calquera lugar. Que quero dicir con isto? Que estamos falando dun área non regulada, con notables excepcións, mediación, prevención de riscos laborais. O demais, non fai falta nin sequera formación como tal. Outra cousa é o exercicio axeitado da profesión. Sabemos que non somos unha profesión viva, dinámica, que compre estar formándose e actualizándose constantemente, porque o mundo cambia e as realidades cambian. Pero onde se atopa esa formación? E iso que implica? Que cada vez o reto principal que ten a psicoloxía do traballo é a hibridación do perfil profesional. Somos non unha profesión en perigo de extinción, como me aventuraría a dicir en algún outro foro, pero sí que é certo que cada vez son menos os profesionais de psicoloxía do traballo con formación universitaria ordinaria en psicoloxía do traballo. Porque se atopan outros lugares. Outros centros que non ofrecen exclusivamente unha formación en psicoloxía, son recursos humanos. E polo mesmo feito, hai moitas outras profesións que están especializadas en psicoloxía do traballo ou noutras áreas de intervención. Por qué? Porque eses títulos non teñen perfil de ingreso exclusivamente para psicólogas e psicólogos. E iso que manda un mensaxe moi contradictorio á sociedade. Primeiro, porque temos perfis profesionais que desenvolven competencias psicolóxicas ou fundamentalmente psicolóxicas sen ter a formación de grau, cos perigos que iso conleva. Estamos vendo en educativa ou sobre saúde mental con e por outro lado, estamos mandando unha mensaxe preocupante á poboación, que é que a psicoloxía non está nunha formación de grau, senón que a psicoloxía xa non é un nome, senón que é un apelido. E iso é moi perigoso, porque aí sí que é onde esa sorte de psicoloxía laxa, vaga, difusa, pode ser acompañada por outro tipo de profesións ou de ocupacións que verdadeiramente tomen o noso tópico, o noso ámbito de intervención profesional como un apelido propio. E ese é verdadeiramente o risco, non evidentemente en exclusiva da psicoloxía do traballo, senón de toda a psicoloxía. Bueno, sin duda, se temos formación básica en psicoloxía, cambiará sustantivamente tamén a intervención ou o traballo que fagamos ali onde estemos respecto da vida das persoas e do conocemento que como psicólogos e psicólogas temos sobre o funcionamento, comportamento humano. Entón, as que levan por apellido sin ter o coñecemento probablemente se ocupen pouco dese cuidado do humano ou do psicolóxico, e aí é onde nós podemos ter un desafío e ter certa ventaxa. Loli, dinos de xurídica, que tamén leva apellidos e leva especificación total. Eu vou rápido aí en 5 minutos. A recoller ese optimismo da conduta, pero ese pesimismo do pensamento, non? Que comentaba o compañeiro. Sentou aquí precedente. Na psicoloxía o fixemos moi mal. Moi mal. Levamos, tamén o comentou Manolo na mesa anterior, levamos anos facendo mal. E esta é unha reflexión que comentaba antes con Xacobe tamén e con moitos outros compañeros e compañeiras. Como tendo todo, porque eu creo que na psicoloxía chegámoslo a ter todo casi ao alcance, estamos agora nunha situación que casi o temos todo perdido. Eu non son así de pesimista, despois do que escoitamos aquí, pero bueno, nin de pensamento, nin de acción, pero veña, aí vamos. E me explico. De acción non, de acción non. Hai que... Me explico no sentido de que non fomos quen de defender posiblemente tanto dentro do ámbito académico como dentro do ámbito profesional
todos eses ámbitos de aplicación da psicoloxía. Ou non fomos quen de defendelos ao nivel que deberíamos telo feito. Posiblemente isto tamén veu marcado polo ámbito académico, porque ao pasar de 5 anos a 4 anos, un grado, perdemos competencias, perdemos coñecementos, perdemos materias, perdemos... Isto foi así, o que nos tocou foi así, polo tanto, claro, se temos que en 4 anos impartir edad, temos que cortar, e recortamos. Pero eu aquí, de verdad, pido que seamos unidos todos, porque Jacobe tamén o comentaba, que decir, non podemos... Eu para nada penso na xurídica, eu penso na psicoloxía. E eu creo que esa é a lectura que me gustaría por transmitir dunha maneira clara da tarde de hoxe, unha delas. A psicoloxía somos todos e, polo tanto, todos temos que tratar de defender a aplicación da psicoloxía no contexto que cada un estemos máis especializados, se cabe, pero partindo da psicoloxía. Porque, senón, é certo que temos unha comisión de intrusismo tamén no colexio, non? Claro, hai outras profesións, outros compañeiros de outras profesións que legitimamente van a defender un espacio. Ahora, Carlos comentaba, posiblemente non teñan competencias, posiblemente non se faga ben, pero van a facer e legitimamente están preparados. Quer dizer, perdemos en intervención social, con outras, perdemos en traballo de organizacións, estamos a punto de perder en xurídica, porque temos aí tamén outras ciencias que están e en educativo o que nos pasou dunha maneira moi sangrante. Entonces, esta é unha reflexión que me gustaría que nos leváramos hoxe e, sobre todo, pola unión de todos nós, como psicólogos e psicólogas, defendendo unha profesión e logo a especialización, donde sea, non mirándonos dunha maneira ao ombligo, sino compartindo como compañeros e compañeras, psicólogos e psicólogas. Isto me parece que é unha reflexión importante. E respecto aos retos da xurídica, xa se falaron nos outros ámbitos, a regulación é importante, o perfil profesional e a defensa pola especialización, porque da formación vamos a poder ter unha práctica axeitada de resolución dos problemas reais que poidan ter as persoas e, sobre todo, tamén atender a comunicación cos operadores xurídicos, no caso da psicoloxía xurídica, é dicir, proxectar e explicar a que podemos dar resposta e con que garantías damos esa resposta aos operadores xurídicos, por que somos útiles para eles, non? Os operadores xurídicos, abogados, xuíces, fiscalía, magistrados. Bueno, moitas gracias, Loli. Bueno, eu pídeme a palabra... Non, sigo. Bueno, eu non quería acabar con esta sensación de pesimismo porque vou facer outra reflexión. Festexamos 45 anos, non é broma. Non é casi nada, 45 anos, é casi eso, pois medio século. E empezamos sendo licenciados en Filosofía e Letras. Eu mesma ainda son licenciada en Filosofía e Letras, sección de Psicoloxía, para ter unha facultade das importantes no Estado español que titula entre 200 estudantes casi cada ano, e pasamos de ser 130, creo que nos decía Manolo Pazos, nunha xunta rectora inicial que pertenecía a unha academia de filosofía e non sei que, a ser casi 4.000 colexiados e colexiadas dun colexio profesional de Galicia que pudo manterse, crecer e crear comunidade durante estes 45 anos. Estamos falando de que temos acreditacións e recoñecemento profesional en todas estas seccións, pero non só eso, non só traballamos nas seccións e temos recoñecemento e acreditación profesional, témolo sobre todo na sociedade que conta con nós e na sociedade galega. Pensade nos grupos de traballo. E tócame incorporar aquí e recuperar algo que tamén Rosa nos falaba aquí, un dos que máis visibilidade e proxección nos dá, pero sobre todo que máis soporte
e casi credibilidade e confiabilidade lle dá esta sociedade. O GICE, o Grupo de Intervención en Catástrofes e Emerxencias de Galicia, non? Que ainda este ano mesmo interveu nos incendios, pero antes interveu nunha das maiores catástrofes que aquí vimos, que foi a do Albia. Entón, creo que é para decir que, optimistamente, que temos un grande capital de memoria, de pasado, de presente e de futuro. E gustaríame iso, que para mostralo e poñer en valor tamén o traballo que se fai desde os grupos profesionais, subir a Ana Núñez, que é a nosa responsable ahora no GICE, e que me consta que todo o colexio profesional, pero sobre todo a sociedade galega, cando se ve comprometida, e as persoas que sufren unha catástrofe persoal ou unha catástrofe social importante, sabe a onde ten que chamar e sabe onde hai formación especializada, profesionalizada e de rigor para poder acompañar, para poder axudar, vale, en esa situación. Entón, bueno, é para ser tamén optimistas e saber que contribuímos de maneira sustantiva pois ao benestar da nosa sociedade e a cuidala e a que crezca. Ana, na parte que vos toca, tiñamos que reconocervos. Bueno, en primeiro, escoitase ben, non? Pois agradecer que dedes a visibilidade ao GICE nestas mesas de seccións e que o GICE ao final é un grupo de traballo, non? Algo máis pequeniño. E para min é toda unha honra que se lle dé esta visibilidade. Para min o GICE, aínda que é o grupo de emerxencias, vou a ser un poquinho máis optimista que Loli, non? E para mí é un grupo transversal a todo o colexio. Para min engloba, non, todas as seccións, porque ao final intervimos en centros educativos, intervimos en accidentes de tráfico, intervimos con minorías étnicas, intervimos en empresas, non, en organizacións, con grupos. Entón, eu cando entrei de coordinadora pretendía un poquinho colaborar ou facer campañas desde todas as seccións aí en colaboración con todos. O obxectivo todavía non conseguido, conseguí solo con algúns, pero bueno, eu creo que a psicoloxía ten que ser, non, si, unha, non, somos todos o mesmo equipo, non, e temos que traballar en equipo, porque senón isto non sai adiante. Entón, eu creo que temos que esa transversalidade, non, potenciala e traballar por aí, desde logo. Quizá ese é un bo exemplo da unidade da profesión, non? Aí no GICE estamos, bueno, todos os profesionais e tamén intervimos en todos os ámbitos e creo que socialmente pois do que máis aportación facemos e máis reconocemento tamén recibimos. Sí, xusto o próximo ano faremos 30 anos, celebraremoslo, faremos por aí esa visibilidade que queremos do grupo. Bueno, o GICE, xurde, temos por aí algún dos pais do GICE, non? Que aí Miguel Anxo, Xavier Macías e Ana, desde logo foron as vértebras do grupo que hoxe en día, desde logo foi evolucionando un montón hasta é un dos grupos máis valorados a nivel nacional, non? Bueno, facía xusto esta semana que me chegaron así varias demandas de formación, esta proxección que estamos tendo tanto a nivel nacional como internacional, e non só que damos cursos pois en México, Chile, en Barcelona, en Mallorca, sino que cando os facemos que nos piden outro, non? Entón, estaremos facendo ben, non? Creo que nese sentido a visibilidade que estamos dando ao traballo que facemos pois que é un exemplo a nivel nacional, e desde logo para min é un orgullo para o colexio, non? O selo de Galicia Calidade, non? Debemos de estar facendo ben. E creo que é algo importante, non? Bueno, pois... E logo sempre, claro, o máis visible sempre é as intervencións que facemos ese momento, non? No que ocorre unha emerxencia, unha catástrofe, e nos mobilizamos, pero o GICE é moito máis, e facemos moitísimo máis traballo ao longo do ano, non? E todo o que é a parte de prevención, pois con campañas de sensibilización durante a pandemia que mencionaban antes, elaboramos moitísimas pautas para diferentes colectivos que nos pedían que podemos facer para previr
ou como podemos facer para que este malestar emocional que estamos tendo pois que se mitigue un pouco, non? Entón, toda esa parte de prevención dos trastornos, non? Ou das psicopatoloxías, logo a parte de intervención e logo esa investigación e esa divulgación, non? A través de formacións tanto a outros profesionais da psicoloxía de emergencias como a outros profesionais de emerxencias, non? Como bombeiros, policías, protección civil, todos eses que están nas emergencias e que tamén necesitan unhas pautas. Bueno, moitas gracias, Ana. Bueno, moitas gracias por coidarnos, vale? Coidar de nós, sobre todo nas situacións de máis vulnerabilidade ou máis catastróficas para cada persoa que lle toca vivilo. E tamén gracias por construir aquí comunidade, co Colexio de Psicoloxía tedes muitísima formación para todos e todas nós, entón, pois é de agradecer. E, bueno, hoxe viñemos aquí a conmemorar, así que agora toca seguir dunha forma máis informal, pois, bueno, esta comunidade, celebrar esta comunidade, continuar co diálogo, aquí non se acaba, o diálogo e a rede de profesionais e tamén a rede de afectos e vínculos que tanto aquí saliu, non? Somos ese espacio tamén de encontro, pois eso, persoal, humano, afectivo, así que toca ahora, creo que temos preparado un pequeno aperitivo aquí na terraza da Fundación Granel, desde onde poderemos ver pois a primeira sede esa do noso colexio profesional e a que tanto boa memoria e cariño lle guardamos. Así que, nada, Manolo, non sei se teis unha última, non? Non, vale, gracias. Gracias por vir.